Imos coa información deportiva. O Concello da Pobra patrocinará a atleta Lidia Parada. A través deste acordo, a lanzadora Xabelina levará o nome do municipio por todos os campeonatos nos que participe na súa busca por clasificarse para os Xogos Olímpicos de 2024. A Pobra do Caramiñal e Lidia Parada únense un pouco máis se cabe. O Concello e a Atleta Pobrense asinaron hoxe un contrato de patrocinio onde se vincula a imaxe de deportista coa do municipio, ademais de servir como contribución por parte da administración local na súa colleita de éxitos, polo que se aporta 4.000 euros. O contrato de patrocinio publicitario eh, ten basicamente dous objetivos. Por un lado, está a difusión da imaxe do noso Concello, e, eh, e bueno, todo iso transmitindo os valores positivos inherentes á actividade da atleta de Lidia Parada. Non? o que por extensión se tras, transmitirá unha imaxe imellorable moi positiva da, do Concello da Pobra do Caramiñal. Outro objetivo deste contrato de patrocinio publicitario é apoyar economicamente a atleta para que leve a cabo os seus proxectos. Os seus proxectos máis inmediatos son participar en campeonatos nacionais e internacionais que lle servirán para clasificarse para os Ogos Olímpicos de París no ano 2024 e, o, bueno, que desesamos ferventemente que o consiga e que cumpla as súas expectativas deportivas. Parada ten como objetivo estar nas Olimpiadas de París 2024, ainda que no camiño participará en numerosos campeonatos nacionais e internacionais. Eu quero dar as gracias ao Concello por apoiarme desta maneira. Eh, a pesar de todo o malo que puden pasar, eles confían en mí, eh, pensan que, que podo conseguir ese gran resultado, que iremos xogos olímpicos eh, todo representando o meu povo, que estou moi orgullosa de poderlo facer, xa que sempre entrenin aquí na miña casa, como eu entrenador de toda a vida, eh, co meu clube daqui da Pobra. Entonces pois, poder representar a, eh, o Concello da Pobra e chegar á Olimpíada de París 2024 co seu apoio e co, dando imaxe, eh, faime moi feliz. E, e, sobre todo, como son adestradora dos peques do club, eh, me gustaría dar ese exemplo, é que non foi falta irse a unha gran cidade nin escapar do, da túa casa, do teu fogar, para conseguir un gran resultado e triunfar. O alcalde da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, enxalzou a trayectoria de Lidia Parada e destacou o respaldo social co que conta a atleta no municipio. un reconhecimento, un merecemento que o tes ganado pois, pues, con toda a xustiza ao longo de dos os anos. un se pode mirar o teu, o teu currículum e a verdade é que é impresionante. Non? E cantos deportistas Eh, cantas deportistas da Póvara poden falar de récords de España pois, eu creo, non sei se eres a única, pero non moitos máis eh, participacións a nivel mundial bueno, acaba de relatar eh, a, a Concelleira e polo tanto, levaxe sempre o no nome nos, nos Concello longe e sempre parabén creo que tes un respaldo social tremendo no noso no so concello, creo que o notas, e eh, eu noto cando te aplauden os teus compañeros de, de atletismo, verdade, en nas entregas de medallas, é increíble o cariño que te, eh, que te teñen e o que representas para eles e para elas, non? Ese, ese objetivo de emular a, o que fixeches. Tampouco quero que sintas esa presión excesivamente. Eh, este contrato o recibes por lo, a transitoria interior, por lo que podas lograr, que seguro que vas a estar ahí arriba, si estás o suficientemente alta como para chegar a esos olímpicos e si se cumpre ese soño, o calla que tens que cumplir esa cláusula que pongo o contrato donde nos tens que mandar unha grabación de vídeo <laughs> desde o estadio que sería magnífico e nos emocionaría a todos nas nosas casas véndote eh, participar en esos ocos. Entras obricas figuran que a atleta deberá inserir o logotipo da Área dos Deportes do Concello da Pobra nun lugar visible do equipamento oficial participará tamén en actividades municipais deportivas e doutra índole, tales como competicións, charlas e conferencias, campañas de sensibilización e concienciación social, sempre sen interromper ou afectar os seus adestramentos e competicións.